Como están? Benvidos, polo tanto, aquí dende o Pazo da Cultura de Pontevedra, dende o auditorio principal deste Pazo da Cultura. Hoxe, semella que hai menos frío, imos ver, isto vai crecendo, vai medrando conforme avanza a charla, en proporción inversa ao calor que precisamente desprenda o debate. E penso que este vai ser un debate morno, comedido, é moi interesante e moi productivo con estes 4 invitados que tenemos hoxe aquí con nós. A diferencia, por exemplo, do que pasaba a semana pasada, hai unha semana exactamente cas pensións. Ben, imos falar entón con, e imos presentar a Cesario Pardal. Que tal, Cesario? Benvido, moitas grazas por estar aquí connosco. Gracias a vos. Empresario hotelero, ten un establecemento de turismo rural, e, ademais, o responsable en Galicia deste tipo de establecementos, ademais, o secretario do Clúster de Turismo de Galicia. Por certo, que tal de ocupación? Como arranca? Pois moi ben, en principio, tuvemos anulacións e volvemos a ter moi boa ocupación. Establecemento en Padrón, evidentemente, un dos fitos, precisamente, da ruta do Camiño. E falando de Camiño, teremos que falar enseguida con outro dos nosos invitados. Antes vou presentar a única autoridade institucional política que está hoxe aquí con nós. Os demás son autoridades nos seus respectivos eidos. Falamos con Suso Sieiro. Que tal, Suso? Benvido, moitas grazas. Moitas gracias. Concelleiro de Turismo, Festas e Deportes do Concello de Sanxenxo. É dicir, Sanxenxo, unha vez máis, é dicir, a Marbella galega, o noso principal referente das Rías Baixas e do turismo de Galicia. Como está, precisamente, antes de chegar aquí ao Pazo da Cultura de Pontevedra, como deixaba Sanxenxo? Hai moita xente xa? Pois ben, moi ben. De verdad que este fin de semana xa se notou unha afluencia diferente a outros fins de semana que non sean de Semana Santa, e sí que se está notando, pese ao tempo e as predicións climatolóxicas, Semana Santa en Sanxenxo sempre foi potente e un referente, e logo, digamos que un medidor do que vai a ser logo a seguinte temporada, que é a temporada de verano. Ben, pois aquí temos precisamente un home que ten que valorar e servir de barómetro, de termómetro da situación. Outro representante moi cualificado, porque ademais é un home moi polifacético, vostedes o coñecen, os espectadores de Canal Rías Baixas Telesalnés, José Luis Vilanova. Que tal? Benvido, José Luis, benvido. Un placer, unha vez máis. Presidente da Federación de Empresarios da Comarca da Arousa, FECA, pero ademais empresario, emprendedor, hombre, como digo, moi polifacético, que, entre outras cousas, ademais de unha adega de Albariño, ten un enotel. Está aberto o enotel? Está aberto, sí, nos abrimos todo o ano. Temos a sorte de poder mantelo todo o ano aberto. Sabemos que a nosa comarca é moi estacional, pero sí, temolo aberto. Esta Semana Santa, a primeiro fin de semana, hubo ocupación. Estos días en medio máis floxo, e de cara xa ao xoves hasta o luns, pois si hai unha ocupación full. Finalmente, Tino Lores, Celestino Lores Rosal. Que tal, Celestino? Tino, que tal, como estás? Muy Benvido. ben, aquí Tino tamén é un home con experiencia, trayectoria. Estábamos a lembrar, precisamente, antes de baixar aquí o auditorio, na súa etapa de Concelleiro de Cultura do Concello de Pontevedra. Vostede mamou este Pazo, este auditorio, moitas veces. Pero hoxe en día, sobre todo, está volcado absolutamente ca difusión cos cuidados do Camiño, particularmente do Camiño Portugués. Vostede presidente da Fundación de Amigos do Camiño Portugués, e ademais hospitaleiro, e supoño, é obligado, estará cheo o albergue de peregrinos de Pontevedra, non? Sí, efectivamente, sí. Desde o domingo pasado estamos cheos. Supoño que, bueno, quizá seguramente a finales de semana, no sábado e domingo xa baixará, porque xa os peregrinos chegaron a Santiago, pero, bueno, hasta hoxe estamos completos. Ben, pois con estes 4 invitados imos falar hoxe de como arranca esta tempada turística 2018. Tomamos como referencia a Semana Santa, sen darlle, o entendo eu, como primeira pregunta para os 4, sen darlle tampouco unha excesiva importancia, e incluso relativizando por aquelo de Hugo, máis Irene, máis os frentes, máis a choiva, aunque, inda que, no que respecta, por exemplo, os peregrinos, probablemente nin o mal tempo, nin outros factores interveñen en negativo, sino todo o contrario.
no caso dos peregrinos non influye a climatoloxía no que os peregrinos veñen ou non, é dicir, os peregrinos veñen, vamos, o que se entende por peregrino, non? É dicir, xa despois o que xa ven con outras motivacións, pois lógicamente frena, pero que ven ao albergue, que ven, pois da igual que neve, vente ou chova, non? É dicir, ven igual. E, bueno, nós neste momento estamos tendo a capacidade, vamos, máis incluso que o ano pasado, polo cual esperamos que este ano sobrepasemos a cifra dos 70.000 peregrinos que tivemos o ano pasado. Fala vostede do Camiño Portugués. Do Camiño Portugués. E máis de 300.000 no que atinxe o total. Ao total do Camiño. Falaremos diso, evidentemente, porque é un potencial. Entendo que probablemente un caudal importantísimo para a cifra final que se busca, que un ano máis falase Cesáreo, José Luis, Suso, de batir o rexistro histórico que vimos de batir o ano pasado. É un reto que nos poñemos outro ano máis. Ademais, insistiouse moito, suliñouse, por exemplo, en Fitur. Moitos dos discursos, presidente da Xunta, etc. Imos polo bo camiño, en ese senso? Bueno, sí, imos polo bo camiño porque as cifras do ano pasado sí que francamente foron boas. De todas as formas, preocúpanos desde o sector si realmente o número importa. Importa moitísimo máis a calidade dos servicios que ofrecemos, importa moitísimo máis a rentabilidade tamén dos negocios e, desde logo, que hai que ir hacia un turismo sostible. Está ben esas cifras, eses números de peregrinos sí que os vemos ben, pero desde logo desde o sector preocúpanos outras cousas, non tanto as cifras, sino chegar a unha excelencia turística. Pregunto yo mesmo que a Tino Lores, concedémoslle unha importancia destacable ou non o arranque desta tempada 2018 a partir desta Semana Santa, tendo en conta os factores meteorolóxicos e outras circunstancias? Bueno, a Semana Santa sempre é o pulo do sector turístico, desde logo que climatológicamente non axuda moito, pero sí que é certo que vese no principio de temporada esas cifras de ocupación na Semana Santa como vai a ir tamén o resto do ano. Ben é certo que neste primeiro trimestre as cifras de ocupación están sendo moito mellor que as cifras de ocupación do ano pasado, as pernotas tamén, o gasto medio tamén, todo parece indicar que imos a cerrar moi ben o trimestre, pero volvo a decir, a Semana Santa, esos 3 días non deixa de ser unha prueba para testar e para poñerse en marcha dos establecementos que están abertos. Falouse de 500.000 de turistas para esta Semana Santa, falase de un gasto medio de 100 euros, algo máis de 100 euros por persona, por cada día de estadía, e falouse tamén, é un dato que chama moitísimo a atención, e quero precisamente contrastalo con José Luis pola súa faciana, entre outras de presidente de unha asociación patronal, de FECA concretamente, o informe ADECO chamame moitísimo a atención, José Luis, que fale, por exemplo, de 7.000 empregos temporais en Galicia e un movimento económico entre 85 e 100 millóns de euros. Para estas datas de Semana Santa, eu creo que antes de nada tiñamos que facer un pequeno análisis con respecto ao sector, non? Estacionalidade. Estamos moi suxetos a estacionalidade. O Comité de Rutas é tremendamente importante, non temos o AVE todavía na nosa comunidade, e teñese que poñer de acordo para poder romper esa estacionalidade, non? A día de hoxe, o aeroporto de Vigo, que nós, desde a nosa federación, quixemos que se denominase Vigo Rías Baixas, que con elo poderíamos transmitir a moitas das comunidades fora do noso país e axudar ao sector vitivinícola, e, sobre todo, posicionar unha marca, non ten un voo directo coa terceira cidade de España. Entón, eso leva consigo, creo que a partir de maio, xuño, empeza a haber unha conexión con par de frecuencias semanais, o cual non axuda a romper esa estacionalidade. Entonces, bueno, importantísimo que o Comité de Rutas se poña de acordo para que haya no tempo unha frecuencia, polo menos, xa digo, a media dúcia de destinos europeos, e despois que as 6, 7 primeiras cidades españolas tean conectadas con frecuencias diarias para que poida haber unha escapada en calquer época do ano. Somos demasiado estacionales. Por outro lado, falando da estacionalidade, hasta día de hoxe ou estes días, seguramente vamos ao listado dos primeiros restaurantes da nosa zona, estamos falando de Rías Baixas, estaban pechados todos seguramente desde o Nadal
hasta marzo. Eso é insostible. O sea, non pode haber 3 meses facemos unha relación, faremos, se queres, de casos concretos, de que estén pechados esos restaurantes, esos primeros espadas que son os que venden as nosas excelencias, sobre todo porque moitos deles veñen por o enoturismo, veñen pola gastronomía, veñen por os nosos recursos enogastronómicos. Non? Por outro lado, falábamos de que somos o destino máis barato de Europa. Rías Baixas é o destino máis barato de Europa. Quizá aquí Tino, pois ao mellor non este de acordo, pero eu vin, sei que somos un destino religioso, co camiño, pero tamén non é Roma, tamén non é Jerusalén, ningún sitio desos ten albergues públicos. Os albergues públicos é contra natura, en un sector tan, dixéramos, maduro como pode ser o sector da hotelería, non ten moito sentido que no siglo XXI haya unha competencia por parte da administración á hotelería normal, que paga os seus impostos, e costa moito sacarlo adiante. Non? Entón, eu creo que esas cousas son as que creo que hai que empezar a falar un pouco da situación que temos. Primeiro, comité de rutas, non temos AVE, temos que ter uns voos con frecuencias que nos fagan desestacionalizar. Despois, temos que incrementar, hai que poñer en valor. É un sector mercantil, non é outra cousa. Entonces, a xente que ven, o sea, non é que veña a xente porque veña. O gurú do mundo do turismo, que é Fernando Gallardo, di, non é importante que veña 6 millóns de turistas, o importante é que os turistas que veñan xeneren valor engadido ao sector. E que ese sector poda abrir todo o ano, e que ese sector poda contratar xente, e que podemos ter uns establecimentos de máximo nivel de excelencia. Non? Entonces, para min son fundamentales o tema das rutas, o tema, canto antes se chegou a AVE mellor, pero que non sexamos o destino máis barato de Europa, porque podemos caer un destino low cost, desgraciadamente. Os primeiros, xa digo, os establecimentos excelentes, moitos deles están pechados 3 meses, eso non pasaba fai 10 anos, o sea que as cousas non creo que este mellor ahora que fai un tempo, inda que teñamos máis turistas, e por outro lado, xa digo, o tema dos albergues hai que darlle unha volta. Bueno, pues propón unha serie de rutas aí, José Luis, moi interesantes. Enseguida doulle precisamente a palabra a Tino Lores. E máis, imos deixar aberto xa o debate, vostedes interveñen, se interpelan, se cortan, etc. Pero antes, por rematar esta rolda inicial, falaba José Luis de establecementos emblemáticos que están pechados. A mí venme a cabeza inmediatamente un Gran Hotel da Toxa, pechado 6 meses casi, o 5 estrellas Gran Luxo que tiñamos precisamente como referente, un pouco como baluarte aquí nas Rías Baixas, moi significativo de como están os tempos. Non sei, no caso de Sanxenxo, se está aberto, supoño que non estará aberta toda a oferta hoteleira, senón moi, supoño, concentrada, pero probablemente os máis importantes si estean abertos ou non. Sí, por suposto. Temos a suerte desde fai xa uns cuantos anos de contar con un bo número de plazas hoteleras abertas. Hai que destacar, abertas todo o ano me refiero, hai que destacar que en Sanxenxo contamos con máis de 15.200 plazas regladas, hoteles, campings, casas rurales, e por suposto que, bueno, pues é moi difícil de manter, precisamente polo que decía José Luis, o que estamos comentando aquí, da estacionalidade, é moi difícil ter aberto todas esas plazas, son moitas, supoñen pues, o 25% das plazas da provincia, o 55% das plazas de toda a comarca do Salnés, e co cual, bueno, pues, o que si temos moi claro que se leva traballando para que se poida ter máis plazo aberto, non? Temos que ter en conta tamén que hasta non fai moitos anos en Sanxenxo concretamente, creo que en gran parte do Salnés prácticamente, digo, hai exemplos como pode ser o da Gran Hotel da Toxa, pues prácticamente se traballaba no verano, e en este caso, pues, como me preguntabas, pues, temos hoteles de 4 estrellas con servicio de spa, que é un atractivo do que se presume en Sanxenxo, porque funciona todo o ano, pequenos hoteles, pequenas casas rurales que si levan traballando todo o ano ininterrumpidamente e teñen moi boa ocupación. Neste caso, en Semana Santa, non teño dato concreto das plazas que temos abertas, pero sí un número moi importante e destacable e que, bueno, é considerable a hora de bueno, o que estamos falando antes, de
que vai a ser un pouquiño un medidor do que vai a ser a temporada do verano. Perfecto. Bueno, a partir de aquí, debate aberto. Por alusións, eu diría, ti non lo ves, e a continuación Cesáreo Pardal, porque claro, ambos os dous representan dous polos opostos do que falaba precisamente José Luis. Albergues gratuitos ou hai que pagar por aloxarse cando se fai o camiño? Albergues gratuitos, no, decía albergues públicos. Públicos, sí, pero son gratuitos. No. Semi-gratuitos. Sí, Vale, prácticamente exacto, gratuitos. Prácticamente gratuitos. Non cubren prácticamente o gasto. Non? Bueno, vamos a ver. Hai que estamos, cando se fala do Camiño de Santiago, temos que falar vamos a falar dun produto turístico que é o Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago ten como, na súa esencia, os albergues. É dicir, é que o Camiño de Santiago leva os albergues. No ano 93, cando eu puxen a primeira flecha amarilla, fai agora 25 anos, xusto, estamos con 25 anos, nadie creía no Camiño de Santiago, nin siquiera en Pontevedra, nin Padrón, se falaba do Camiño portugués, para nada. Hoxe temos 70.000 peregrinos. Naquele momento non había albergues, nin había nada, isto foi un traballo que se foi facendo. Os albergues, o Camiño, son como a agua salada á playa. O sea, inherentes. Exactamente. É dicir, tú non podes falar do Camiño de Santiago sin falar de albergues porque estás perdendo a esencia do Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago, outra cousa é que se regulen, que haya máis, que haya menos, ese é outro diferente, pero os albergues, primeiro, son como a identidade do Camiño de Santiago. Por tanto, non se pode falar de que non hai albergues porque tenos que haber, porque senón non é o Camiño de Santiago. No, por exemplo, no Camiño de Fátima ou no Camiño de Xerusalén ou no Camiño de Roma non hai albergues porque non hai Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago leva 1000 anos porque os hai así. É dicir, o Hostal dos Reyes Católicos foi o primeiro gran hospital de peregrinos que hubo en Galicia e foi para peregrinos. Hai albergues, o que non son públicos. En Roma no. hai albergues, en Jerusalén hai albergues, o que non son públicos. Sí, porque hai unha oferta privada que, pois, oye, non só que teña que haber albergues no camiño, hai casas rurais, hai un servicio paralelo, eu teño moitos peregrinos que collen o seu taxi e gastan no taxi, o taxi é un servicio que tamén ten dereito a mover 4 ou 5 kilómetros a un peregrino, e iso ven moi ben para o sector, non só o sector da hotelería, sino aquí ten que vivir todo un sector. Unha pregunta, Tino, para os que estean a vernos neste intre. Que paga un peregrino hoxe, por exemplo? Somentes. Ten dereito a unha noite, de dormir ali unha noite, ten dereito a unha sábana de uso ao uso e, en todo caso, unha manta, así que ten frío. Por noso que temos un colchón con almohada, entón, nos 6 euros, dáselle ese paquete. Teito, colchón e roupa limpa. Que é a tradición do Camiño de Santiago. E cada máis, hasta fai pouco, eran gratuitos. Hasta o ano 2006 eran gratuitos. A miña teima, precisamente, co señor presidente da Xunta, na súa altura, Fraga Iribarne, era cando eu lle decía que tiñamos que cobrar porque o peregrino tiña que... A agua, si alguén a paga, si non a paga o peregrino. Alguén a paga, porque me decía, a contestación del, mi querido amigo, los albergues serán públicos. O sea, serán gratuitos. Serán gratuitos. E foron gratuitos hasta que el deixou. Gratuitos e 6 euros, creo que tampouco hai moita diferencia. Pero o coste é... Non, pero o coste é que, claro, a sábana que na paga, a luz que na paga. Claro, inicialmente, no albergue de Pontevedra pagábamos a asociación. Para que hoxe os hoteleros teñan peregrinos. Quen traballou e quen traballa para que os hoteleros teñan peregrinos foron as asociacións de amigos do Camiño que hoxe teñen, gracias a nós, a ese traballo. Esa relación causa-efecto que establece... E non é oposición. Nos temos peregrinos porque está Santiago de Compostela. Pero bueno, de todas formas, que digo... Que vos quitades, porque claro... A promoción do Camiño está moi ben, e todas as variantes, Camiño portugués, primitivo, que me parece perfecto. Eu digo que é un sector maduro. Eu digo que as necesidades do peregrino son moitas. Son aloxamento, son manutención... Non son tantas. Bueno, pero son varias. As do peregrino, As necesidades do peregrino e do viaxeiro, ávido de atopar... Turigrino. Gústame moito. Entonces, ávido de novas experiencias son moitas. Son... Está ben traído. Son tamén, de ter, ten que comer, por suposto, ten que facer outro tipo de visitar, non por elo sembramos o camiño nin de tascas gratuitas, nin de públicas, nin supermercados públicos. Bueno, eu creo que hai unha oferta, está sobredimensionada, pero non é verdade eso. Hai unha oferta que é sobredimensionada. Estás falando do que non sabes. Non sabes o que estás falando do Camiño de Santiago, porque iso que estás falando non é o Camiño de Santiago, é a túa empresa.
Ti No, tes un pero vamos a hotel ver. e queres defender o hotel, Pero me o parece ben turismo que é un sector mercantil. No, pero o Camiño de Santiago non ten nada que ver co turismo. ¿Cómo que non ten nada que ver No. co turismo? E un turismo religioso? No, ¿Cómo que? o turismo, no. O Como turismo que non? religioso é outra cousa. O turismo religioso é Fátima, é Xerusalén e Roma. O Camiño de Santiago non é turismo. O que fai é que se convirteu, e é bo, que eu defendo eso, que os peregrinos tamén consumen e gastan e fan, como fixeron ao largo da súa historia. Se ten en conta que estamos falando dun camiño que ten 1200 anos de historia. Entón, é que se mimaban e se facían desde o Estado as normas para respetar os peregrinos. E ese peregrino foi o que trouxo hasta hoxe o Camiño de Santiago. Pero E tamén xustamente, Roma existe, pero non existe os pero non é o mismo. Bueno, non vamos a enfocarnos Sí, aquí. no, eu querría que neste punto Apolos II, Cesario e Suso tamén falaran. Perdón, Tino, claro. se me permitides, eu creo, bueno, se me permitides, Cesario, creo que, bueno, non vou a ser eu quen diga si teñen O que arbitraxe, ser, non. no, si teñen que ser de pago ou non os albergues. Eu personalmente creo que teñen que ser de pago, por supuesto. De todas formas, creo que non hai ou non debería haber esa diferencia que vos tendes, porque creo eu digo firmemente, que realmente o Camiño o que é un recurso que nos sirve para dar a conocer Galicia máis aínda do que xa se conoce. Cesario, José Luis... Se conoce o Camiño de Santiago non Galicia. Cesario, bueno, exactamente, perdón, Tino, coincidimos en Fitur, en feiras internacionales, e en Fitur é un tema diferente ás internacionales. Internacionales sabemos que Galicia, o que está dicindo Tino, se conoce moitísimo polo Camiño de Santiago. The way. Exactamente. Non por outras virtudes que pouquiño a pouco se está facendo ese traballo para que realmente lograr que sea máis conocido todavía. O que quero decir é que creo que eso realmente é o que nos axuda, o sea, o Camiño como tal, e non debería haber esa discrepancia no sentido de que o peregrino... Que se pode dar un servicio. O peregrino... No, digo que... Pero Perdón, non José Luis. entendo que a día de hoxe teña que ser público coa oferta No, que pero hai. o peregrino que ven a facer unha experiencia espiritual, vamos a decirlo así, non religiosa, si quero unha experiencia, unha vivencia, conocer, sacar fotografías, incluso, por que non, sacalas A miña ás redes experiencia sociales. cultural de ir a Venecia, E iso, pues, oye, pues, de que nos sirve? é unha experiencia de que nos cultural, sirve, José Luis, de que religiosa, ese peregrino en moitísimas ocasións, e o sabemos, está contrastado, volve a Galicia coa súa familia e si se hospeda en un hotel e si se hospeda en unha casa rural e consume. Realmente, o peregrino, eu volvo a repetir, non creo que ese sea o problema de que si paga máis ou paga menos nun albergue, son cousas totalmente Gustaríame diferentes. en este Hai que punto poñer escoitar o o que valor teña que engadido decir dunha Cesario. persona que veña aquí é importantísimo. Vamos a ver, eu aquí sí que vou a concordar contigo. Os albergues fixeron unha labor importantísima porque eran necesarios, sempre os hubo, e os albergues públicos, si é certo que a administración xa non está invertindo naqueles lugares en que hai unha oferta privada. O caso temos en Sarria agora. Ten máis camas Sarria que toda a provincia de Lugo. En Sarria me parece que hai 125 albergues. O sector privado dáse de conta de que pode ser unha fonte de ingresos, e entonces empeza a montar os establecimentos. Pero antiguamente non había albergues, e de feito hai algún camiño que non ten todavía albergues e que a propia administración está facendo isto. Concordamos en que o sector público e o sector privado non se poden facer a competencia, pero sí que a administración ten que sentar a primeira base. Estuvemos en Berlín na Feira de Turismo de Berlín e estuvemos ca ministra de Turismo Jordana, porque teñen un camiño similar ao camiño de Santiago. Eles querían coller os albergues galegos, poñelos como exemplo ali, porque non tiñan establecementos nese camiño que utilizan casi 700.000 personas anualmente. Entonces, Públicos ou privados? Públicos. Teñen que facer inicialmente unha rede de... Jordania non é un país No. que nos temos 80 millóns de por turistas suposto, de pero é Jordania. que non tiñamos... Cantos peregrinos tiñamos no ano, no primeiro Xacobeo, no 1993? Pois chegaban, eran 50.000. 50.000. Cantos temos ahora no 300.000. camiño Pasamos de no camiño 300.000. portugués? 70.000. 70.000 oficiales. Oficiales. Poño un 40% máis extraoficial. Cantos peregrinos temos? O Camiño de Santiago, desde logo, é un gran referente. Os peregrinos son os grandes embaixadores de Galicia. O que é evidente é que hai para todos, porque Por suposto. Esa é a cuestión. Por si suposto. o ano pasado, Claro. un momentiño, José Luis, o ano pasado foron 66.000, 70.000 e durmiron no albergue de Pontevedra 14.000 e pico, unha cousa así, o resto Dormeu en hoteles. tivo que dormir en algún sitio.
Pero non podemos deron de comer non podemos a moitos. confundirnos. Claro, Estamos o falando supermercado. da excepcionalidade. Estamos falando que os primeiros establecimientos turísticos da nosa comunidade están pechados 3 ou 4 meses ao ano ou incluso 5 meses. Pero un problema do Estamos sector. falando José desa Luis. situación temos cada vez máis volumen de turistas. Algo está funcionando mal. Pero desde logo... Algo está funcionando Pero mal. non é o Camiño de Santiago. Bueno, algo está funcionando mal. Cada vez temos máis turismo, cada vez temos máis viaxeiros ávidos de atopar novas experiencias religiosas, culturais, o que queiras, porque todos temos necesidades, non só religiosas, tamén culturais, por eso non temos albergues públicos para enriquecernos culturalmente, e 5 meses e 6 meses establecimientos de primeira orden pechados, pero non están pechados por moto propio. 50% nada máis. Pero non están pechados por Explícoso. moto propio, están pechados porque non hai demanda. Así, non é certo. Perdonen, podemos deixarlo aí. Ou porque e esa demanda retomamos non inmediatamente despois. Engadido. Retomamos inmediatamente despois da pausa publicitaria. Eles que sigan falando e agora continuamos. Eles siguen falando, non hubo pausa durante o tempo publicitario, así que retomamos aquí. O tema da estacionalidade, que son dúas palabras que en turismo que están na boca de todo o mundo. Estamos no aire, A desestacionalidade pareceme perfecto. Vale. A desestacionalidade e a coordinación aeroportuaria. Primeiro, a desestacionalidade. O ano pasado, si collemos as cifras dos meses que non foron meses de estivales, hubo un incremento considerable no mes de maio, no mes de marzo, no mes de abril e no mes de setiembre, co cual estáse cumplindo ese hándicap que tiño de desestacionalizar. Non é todavía suficiente, claro que non, pero hai que seguir traballando. Eso probablemente é un inciso solo. E sigue vostede, Sí, por suposto. Ten que ver, supoño que terá que ver Rías Baixas con determinadas frecuencias de determinadas aerolíneas, non é verdade? Bueno, a coordinación aeroportuaria é outra. Independentemente de que non haya esa coordinación. Independentemente, porque nós estamos na mesa de coordinación aeroportuaria. Desde logo, o que non pode ser é que haxa unha tasa... Competencia entre os 3 aeroportos. Primeiro, competencia entre 3 aeropuertos, que teñamos 4 millóns de visitantes nos 3 aeropuertos de Galicia e que o Porto teña 10 millóns de visitantes. Exacto. Non pode haber unha competencia entre nós. Segundo, que as tasas aeroportuarias nos aeropuertos en Galicia son 6.000 euros por aterrizar un avión. En o Porto son 1.300 euros. Segundo, que hai certos ayuntamientos... Eso é fomento que Perfecto, pero é un tema político. É un tema político. Quen ten competencia nos 3 aeropuertos son solamente un solo goberno, o goberno de España. Competencia nos 3. Entonces, terán que tomar medidas, non os alcaldes dos distintos ayuntamientos. Se os alcaldes dos distintos ayuntamientos ou as diputacións, se están facendo unha promoción no seu aeropuerto, é moi lícito, pero desde logo iso non leva a reforzar o aeropuerto galego. Debía haber un aeropuerto único en Galicia. Bien, pero temos 3. Temos 3, perfecto. Pero esos 3 van a caer cando o AVE entre en Galicia. 2021, AVE entra en Galicia e os aeropuertos van a caer. Bueno, temos 3 aeroportos. A mí gustaríame que hubiera un, pero temos 3 aeroportos Perfecto. e hai que coordinar. Buscamos coordinación. Quizá o AVE ven desde Madrid e sabes que un voo transversal a Málaga ou a Palma ou a Valencia, Canarias ou a Valencia, sí, nunca vas a ir en AVE, tes que coller un avión, porque xa estamos falando por encima dos 500 sí, kilómetros, 600 kilómetros, non compensa. Tenemos que buscar rutas alternativas. Pero claro que hai que buscarlas. Eu creo que un aeroporto que temos aquí unhas Rías Baixas, que teña media docena de destinos internacionales, tampouco é tanto pedir. Bueno, pero hai que penso que é de sentido común, senón para que tes un aeroporto. Pero de quen depende eso? Pois por eso. Pero os que xestionan ese tema son os concellos. O Concello de Vigo está xestionando cas aerolíneas. Está subvencionando. E subvencionando as aerolíneas. E o Pois, Concello de Santiago, sinceramente, bueno, o estás dicindo que é un tema político, Claro. no que o sector entonces, empresarial, pode exigirlle. Eu non teño ningún problema para incentivar o turismo dunha zona determinada que haya que, porque é unha empresa privada. Ti se queres un anuncio en esta casa, habrá que pagalo. Se queres unha folla no Faro de Vigo, habrá que pagala. Eso está claro, son empresas privadas. Se queres fomentar o turismo dunha zona determinada que veña xente de Milán, de París, de Londres, de Frankfurt, pois aí hai que ter unha pero conexión. Pero fai a promoción no destino, non lle pagues a aerolínea, non lle pagues a aerolínea, Bueno, non lle pagues a aerolínea. No. Si hai destinos, vamos a ver, si hai un destino Estamos hablando de dunha empresa Lufthansa, privada. É unha promoción. Eu non estou en contra No, de eso, sempre e cuando... pero a promoción- Sempre e cuando... Mira, vamos a ver, Pues sempre e estou cuando... en contra de que a iniciativa pública pague
a iniciativa privada. Claro, Estamos falando de empresas privadas. Estamos falando de empresas privadas, pero eso vai a xenerar que veña xente desas cidades e que enchen os establecimientos turísticos. Eso é outra Aplícallo con historia. Coa, Crees que sería No, mellor claro. facer unha promoción de Galicia no destino, donde sale o avión? Por exemplo, faz unha promoción de Galicia, pois en Irlanda, en Escocia, en Turquía, Por en certo, Múnich, Nueva York. falando donde diso, sea. Cesario, esta non semana, non entre viría esta semana nadie. e a semana Non viría pasada, nadie, no. temos Ningunha aerolínea a día de hoxe. a estrea, no aeroporto de Peinador de 4 Lufthansa, frecuencias. Lufthansa, desde logo, non está, nadie lle está pagando a Lufthansa. Lufthansa está tendo 3 vuelos semanales en Lavacolla. Air Berlin nadie lle estaba pagando. E máis, o presidente de Air Berlin sempre lle dixo a administración: yo no quiero subvenciones, hagan ustedes promoción en el destino. Eso é o que hai que Pódense facer. combinar. Claro Pódense que se pode combinar. Hai combinar, pero algunhas non que me no, digas que se pero le está si- pagando, porque Vamos non a se ver, le está pero pagando si a ti estas. promocionas algunha aerolínea para que un destino concreto que che poda chegar a interesar, pues oye, pues non está mal. É unha empresa privada, non me parece mal. Oye, Perfecto. poñémonos de acordo, clúster de turismo, poñémonos de acordo pues, os sector hosteleros, empresarial. o sector O empresarial, sector pues, de acordo, empresarial. oye, nos interesa un destino directo a tal sitio. Pues Claro, sí, vamos ali a está un por nicho él. de mercado de público excelente que queremos traer. Pues bueno, pues eso entre nós podemos falar, eso non hai sí, ningún desde problema. logo que sí, é necesario. Enlaza co que quería preguntarlle e enseguida imos a enquisa ademais para que baixen unos grados a temperatura aquí. Pode ser interesante desde un punto de vista do noso negocio turístico aquí en Galicia a apertura destas 4 frecuencias que vende a anunciar Ryanair e de abrir, aperturar, e funciona xa dende Peinador con Milán, Bolonia, Dublín e Edimburgo, que é a última que estrenábase hoxe, precisamente, hoxe mércores. É interesante? Desde logo, é interesantísimo. Cando máis destinos teñamos internacionales, pois máis turistas imos a ter. Falan de que estará funcionando ata outubro. Desde logo que se vai a funcionar ben, van a ampliar, porque pasou con outras frecuencias. Lufthansa, cando empezou en Santiago, empezou 3 meses. Funciona perfectamente e sigue continuado. Air Berlin, desapareceu. Turkish Airlines pasouse ao Porto. Desde logo, as grandes compañías, se é que non ven negocio, non veñen. Evidente. Que nun momento determinado hai que incentivar a compañía, pois sí, nun momento determinado sí, pero constantemente non. Para empezar, sin ningún problema. Despois xa, pero a mí ao principio non me parece mal. Claro. Despois, as frecuencias teñen que ser diarias, porque senón non. Unha escapada, se queremos desestacionar, unha escapada de fin de semana. Falaba o tema de Valencia, falaba o tema de Estas son dúas frecuencias semanais. Claro, é que 2 frecuencias semanais é moi Mércores e sábado, ti para unha martes escapada, e venres. de fin de semana, tes que ter un voo o viernes e outro pois de volta o domingo, porque senón é difícil, con uns horarios a mediodía. Claro, si non é moi complicado poder recepcionar a ese, porque a ti pode che pasar o mismo, oye, vamos facer unha escapada un fin de semana a calquer cidade. Si non tes unha frecuencia, porque ti o martes non podes ir. Teño que facer o programa. Bueno, pues o martes non te podes ir e volver o domingo. Evidente. Entonces aí ten que ser unha frecuencia diaria e despois tamén un pouco no tempo, non? O sea, que empecen en maio e que terminen en outubro, pois eso está axudando outra vez a estacionalidade, non? Eu xa digo, pouco a pouco creo que se vai a conseguir, pero Estáse conseguindo, bueno, pero desde logo esa coordinación aeroportuaria que tanto temos na boca, o que non é lógico, José Luis, é que ti collas un vuelo a Madrid ás 8 da mañán a Santiago e que cheguen 5 vuelos de Galicia a mesma hora. É un despois non disparate. teñas un vuelo ás 12 do Exacto, mediodía ou ás exacto. 3 da tarde. Eso é coordinación. Exacto. bien, Vale, pois o comité de rutas, o clúster polo que vexo que estás no comité de rutas, por que non se... Pero vamos a ver, nós somos un entre 25, vale? Un entre 25. Os demais non miran polo interés xeral? Pois eu, a min, gustaríame invitarche un día que viñeras a unha reunión do comité de rutas para que viras o que ali se debate. Solo eso. Bueno, pois o que está pasando, que o que ten que estar, son cantos pertenecidos ao comité de rutas? 25 asociacións. 25, e cantos empresariais? Pois empresariais debe haber 4 ou 5. Ben. Pues o que está pasando, o que pasa en Francia, donde as cámaras de comercio xestionan aeroportos, puertos, etc. Pero bueno, en España, están tamén os sindicatos, están tamén as cámaras de comercio, o sea que hai sector empresarial, pero volvo a decir, o sector empresarial somos os que temos que facerlle ver aos políticos o que queremos. Se o sector empresarial non está desde logo unido, aquí cada un vai o seu.
menos eu que vou o meu. É a frase de sempre. Non só en avión, tamén chegan de outro xeito, menos polo AVE de momento, os turistas a nosa terra. Fixemos dúas enquisas nas últimas horas, o equipo de Pontevedra. Unha delas con xente que chegaba. Por que elixieron, esta vez, de novo, as Rías Baixas? Por que elixieron Galicia? El sol no, porque hay poco, pero no sé, la tranquilidad, la comida, todo, fantástico, sí. Estás como en casa. Así que nada, de Madrid hay que descansar y nos venimos aquí. Es que por donde hemos pasado del camino, hoy, que hemos hecho Redondela a Pontevedra, nos ha encantado, pero muchísimo. Ahora, pues de aquí adelante, a ver qué tal. Hombre, la cultura es lo máximo, pero después la gastronomía también va incluido, porque aquí en Galicia, de todo. La verdad que todo lo que hay acá es hermoso, todo lo que hay acá es divino. La comida y la gente. ¿Lo mejor? Sí, lo mejor de lo mejor. Pues la experiencia de la naturaleza y cómo lo tienen todo, luego los albergues también, el trato que tenemos, espectacular. La verdad que sí, recomendable 100% y nos ha gustado mucho. Todo lo que estamos viendo, la gastronomía y todo, la verdad que muy bien. Y el tiempo fenomenal, que decían que iban a dar muchas lluvias y está haciendo un tiempo muy bueno. Pues por lo bonito y también por lo corto, es la ruta corta de Tui a Santiago. Es la que se podía hacer en estos días, en la Semana Santa. Muy bien. Muchas gracias. Gracias a vosotros. Chao. Tempo, evidentemente, a parella que falaba do tempo, evidentemente, o matiz é importante. Isto gravouse onte, non hoxe, que está a chover, e mañán moitísimo máis. Bueno, de todo un pouco, é dicir, peregrinos, xente que ven de Madrid, xente que pon en valor diversos aspectos, evidentemente o oído gastronómico é moi importante, está claro, é un reclamo fundamental, e incluso alguna persona chegada do estranxeiro. No caso de Sanxenxo, supoño que a chegada de turismo nestas datas de Semana Santa é basicamente un turismo nacional portugués, supoño, non? Serán os principales caudais, non? Sí, basicamente. Tradicionalmente Sanxenxo é un destino familiar. Sí. Por supuesto de sol e playa, pero tamén, como estamos falando, como se ve nas imaxes das encuestas, de disfrute de gastronomía, de visita a bodegas e no turismo, que está en auge. Pues, por exemplo, este fin de semana temos unha muestra de camelias. As camelias no Salnés é un recurso moi en valor, moi interesante. Paisaje, o sea, as playas do meu ayuntamiento, de Sanxenxo, non só son bonitas no verano, é un espectáculo nestas épocas ver as playas como están, con ese mar tan embravecido. Falase de turismo de temporais, Sí, exactamente. Falase de turismo de temporais, Turismo de borrasca, bueno, pues, é impresionante a cantidad de xente que se vai á zona, por poñer un exemplo da Lanzada, solo a mirar ou a facer fotos. Ademais de turismo deportivo, pues como pode ser o surf, que non en temporal, por supuesto, pero en época de inverno, as condicións das nosas playas, a Lanzada, Foxos, Montalvo son óptimas para poder desarrollar ese deporte que ademais a Xunta de Galicia, a través da Agencia de Galicia, a Agencia Galega de Turismo, pues está tamén promocionando ese deporte, non? Co cual, bueno, volvendo, aínda que non quero volver demasiado atrás, volvendo un poquinho a esta parte que estaba desatrás, bueno, eu querría decir que creo que ojalá puderamos chegar a unha desestacionalización 100%, creo personalmente que é moi difícil, creo tamén, como estábamos dicindo, que se está facendo un traballo impresionante e que se está alargando moitísimo a temporada. A mí non me gusta a palabra desestacionalizar, gusta máis decir alargar as temporadas, se está conseguindo. E temos que ver de onde vimos, o que decía antes, non? De 3 meses de traballo nas zonas do Salnés, en general, nas Rías Baixas en general, a traballar meses de maio, junio completos, septiembre, outubro tamén. Prácticamente ata outubro. Exactamente. Ata a festa do marisco. Iba a dicirlo, na nosa zona, pues, realmente, bueno, pues, marca un poquinho o fin da temporada fuerte, do que falábamos antes, non todas as plazas en Sanxenxo cerran, pero si moitas, e a festa do turismo si marca un poquinho, pois, o fin da temporada fuerte. E hasta aí están a gran maioría das plazas hoteleras de Sanxenxo abertas. Precisamente, suliñaba vostede un ángulo que me permite enlazar con outro.
alóngase a tempada turística. Evidentemente, antes estaba moitísimo máis estreita, prácticamente concentrada nos meses estivais. Alóngase a tempada, pero corremos o risco de que ese crecemento sexa sen control, o que levaba antes, por exemplo, a esa disquisición sobre low cost e cousas similares. Está ben plantexado hoxe en día, digamos, o produto e a oferta turística que facemos en todos os eidos, o clásico, o turismo rural, os peregrinos, etc. Está ben plantexado, temos que traballar en outras fórmulas. Falaba vostede de Galicia Surfing, é unha desas posibilidades, e no turismo, evidentemente, e outras posibilidades. Fálase de diversas variedades. Temos que ir por esa ruta? Eu particularmente creo que se está traballando no bo camiño, que aparte é un eslogan que se utiliza moito, non? O sea, tanto a través da Agencia Galega de Turismo como a través de Turismo Rías Baixas, como cada un dos concellos, como incluso a Mancomunidade do Salnés, están facendo distintas promocións de forma que vayamos á mesma línea, non? Que é a calidad dos servicios públicos, dos servicios privados, pois en playas. Nos en Sanxenxo, por exemplo, temos 10 playas con Q de calidad, 12 con bandeira azul, 150 distintivos SICTEZ, Sistema Integral de Calidad Turística en Destino, que é importante, ademais, este distintivo SICTEZ, que ainda que non é tan conocido, do que trata é de que o propio destino crea nun sistema de calidad. Non o meu establecimiento, o establecimiento de José Luis ou do Cesario ou o que sea, non, si estamos falando de un sistema de calidad que fala do destino en concreto, en global. Bueno, pois en Pontevedra tamén, en Galicia en general tamén, e eu creo que eso é unha línea que nos pode levar precisamente a non chegar a un turismo low cost, para nada. Eu quero apuntar, o turismo é unha actividade económica, é unha actividade mercantil. Eu que quero para os meus veciños, a miña provincia, a miña comarca, para Rías Baixas, é un turismo de calidad que xenere valor engadido e que poidan os hoteleros, os restauradores manter durante todo o ano aberto e que podan dar traballo e mellorar os seus establecimentos. O viaxeiro busca singularidade e tamén busca certa sofisticación. Desgraciadamente, xa digo, non digo eu, son as estadísticas, Rías Baixas é o destino máis barato de Europa. O sea, que algo non estamos a facer de todo ben. O sea, estáse traballando, por suposto, en promoción, estáse traballando en coñecemento, pero quizá non estamos traballando na singularidade, na sofisticación. Todavía, desgraciadamente, o nivel de estabelecimentos, eu sigo vendo hotel con habitacións con baños, todavía en moitas das zonas turísticas. Pero moita xente pode velo ao revés, pode velo no senso de que calidade-prezo imos fenomenal. Calidad-precio fenomenal? Sí, bueno, claro, unha excelente calidade, indiscutible. É un prezo barato. Claro. No, pero vamos a ver, calidad-precio, podemos estar máis menos, eu creo que estamos moi baratos en cuanto, porque comparativamente somos o destino que considera estamos demasiado baratos comparativamente, para o que podemos chegar a ofrecer, porque temos un produto de calidade. Entonces, claro, a min dame pena que algúns establecimientos non teñan capacidade de renovación, porque, claro, non poden realmente facelo. Claro, co precio que fan é imposible. Pero se competimos en precio non temos recorrido. Pero se temos o destino máis barato de Europa, por que? Por que o temos? Porque a xente o mellor non sabe o que é a rentabilidade. Ve cartos na caixa, pero canto lle queda? É o mismo que se ti fas un menú do día e o fas por 4 euros, pero non botas contas porque non botas contas porque os ovos son da casa, as galiñas son da casa e o porco é da casa. Eso é o que non se facía. Temos que intentar buscar un destino de excelencia. Claro, por suposto que sí, pero estamos loitando por eso. Indudablemente, a min eu prefiro ter 50 habitacións a 100 euros e non 100 habitacións a 50 euros. Pero hai moita xente que quere ter o hotel cheo. E a xente que ten o hotel cheo vai o precio. E como vayamos o precio, morremos. Entonces, cada empresario... Claro, pero eu estou de acordo, pero a min gustaríame que a maioría dos empresarios turísticos en Galicia estuveran aberto 9 meses ao ano. Encantaríame. Ahora, desde logo, eu o que non vou a facer co meu establecemento, telo aberto, perdendo cartos. Que é o que pasaba antes en Sanxenxo, por exemplo, que temos aquí o Concellal. Vamos a ver, en Sanxenxo antes había establecementos que estaban abertos todo o ano e que non estaban dando, é que non sacaban nin para pagar nin a luz.
Entonces, agora é preferible traballar, o que pedimos primeiro é que este abertos todo anos, como moitas zonas... Non, é que fagan números, é que digan, oye, váleme a pena traballar 6 meses o ano ben, dando unha calidad excelente, con un precio acorde ao que estou ofrecendo, e a xente repite, desde logo, eso é o principal. Mira, que nós estamos abertos todo o ano. Nós non estamos en ese target, nós temos a nosa política e buscamos a excelencia no confort, no produto, a singularidade con certa sofisticación. Nós buscamos un nicho de mercado especial. Bueno, a min, realmente, cando en xaneiro, en febreiro, venme xente de un nivel de excelencia buscando pois para xantar, para cear, en un listado que xa me traen, están todos pechados. Entón, claro, o que estamos facendo é que están todos pechados. Hasta fai unha semana, iso é totalmente contraproducente. Claro que sí. Outro día falaba cunha... Pero están pechados porque non hai demanda. Porque non hai demanda. Claro, non hai rentabilidade para claro. Bueno, pois iso, un negocio para sacar rentabilidade. É que esta casa, este programa, supóñome, eu quero facer un spot publicitario aquí, pero claro, non podo facer, se mo das por 50 euros, fago, pero non mo podes sacar. Entonces, bien, por eso digo, hai que buscar rentabilidade. Claro. É o que penso eu, porque estamos nunha actividade mercantil. É o que non estamos facendo. Entonces, a mí dame moita pena. Outro día comentaba con unha colega túa, concelleira de Vilagarcía, e fíxome gracia, porque estamos falando deste tema, e chamoulle o presidente da Xunta, o noso presidente, oye, busca aí en Carril, porque vai ir unha xente, tal e cual. E digo, é que está todo cerrado. Digo, pero como pode ser que esté cerrado? O sea, o presidente da Xunta extrañábase de que en Carril estuvera todo pechado. Carril é un punto estratégico, atractivo, gastronómico da nosa comunidade. Non nos podemos permitir ese luxo, creo eu. Non nos podemos permitir o luxo, pero desde logo o empresario é o que ten a corda pola man. Pois porque non hai demanda. Se houbera demanda estaría aberto. Volvemos outra vez. Claro, José Luis, volvemos o de como é que está pechado o gran hotel da Toxa, 5 estrellas, gran luxo, é referente internacional, porque non hai negocio. Claro, aí retomo a cuestión. Vamos a ver. É dicir, por exemplo, nós temos peregrinos que veñen de Alaska, de Canadá, de Xapón, de Australia, chegan aquí. En Alaska, Pontevedra, eu non digo Ribadumia, non, Pontevedra, non está no mapa. Sí, evidente. O sea, nin Galicia, está o Camiño de Santiago. E está o Camiño de Santiago e o que está ali facendo a súa programación, o primeiro que fai é mirar se hai albergues. Entonces, se hai albergues, quer decir que hai peregrinos. Se hai peregrinos, quer decir que hai camiño. Entonces, ven. E chega aquí, entonces fai a súa programación. Como resulta que o albergue, pois non lle convé, porque a mí, por exemplo, non sou unha persona que me guste ir aos albergues cando vou de camiño, porque entre outras cousas teño diñeiro para poder pagar unha pensión e deixo unha plaza libre para unha persona que non ten, que é outra das cousas que non di José Luis. É dicir, o peregrino que ven ao albergue é un peregrino que ten capacidade económica moi baixa. É un estudiante, é un xubilado, que non vai a ir ao hotel. No, entonces, ¿qué atractivo te parece? No, que non sei. A ver, ¿a dónde queremos ir? No, o que pode ser claro, ¿a dónde queremos ir? O que pode ser que haya para todos. Claro, déxame terminar, porque ti falas dos peregrinos... Pero Venecia tamén é un sitio atractivo culturalmente, eu quero enriquecer ali, pero é que non podo dormir por 6 euros. Pero Venecia ten 5 millóns de turistas. O sea, non podo dormir... Non nos podemos comparar. Pero calquer destino turístico de excelencia, porque isto é un destino turístico de excelencia, o eso creo que de onde debemos ir, non? Que sí, debemos... É que non podemos dormir por 6 euros. Non é por pouco de Matí, non é así. É que non pode ser, hombre. Non é así. É o seguinte, a cuestión que ti falas de turismo religioso. Santiago ten 10 millóns de turistas que veñen de turismo religioso, non den polo Camiño de Santiago, que só veñen 300.000. O sea, esa é a túa diferencia. Ti estás mezclando turismo con Camiño de Santiago e o Camiño de Santiago non ten nada que ver con eso. O Camiño de Santiago aporta o que é o turismo, iso que dicimos, ese retorno que pode traer, pero o Camiño de Santiago é na súa esencia dá turismo de congresos, hai turismo religioso, hai turismo cultural, hai turismo náutico. Pero non ten nada que ver con o Camiño de Santiago, pero non ten nada que ver con o Camiño de Santiago. É toda unha actividade económica. Pero porque neste punto, por favor, Paco Costas, o noso realizador, se é posible, antes da pausa publicitaria, poderíamos recuperar unas declaracións de María Nava Castro, a secretaria xeral do Turismo de Galicia, a propósito precisamente do retorno económico do Camiño de Santiago, porque pareceme, semella que pode ser moi oportuno, porque fala precisamente de que o importante... Un momentiño, José Luis, déixame poñerlas, que senón estampámonos aí contra a publicidade. Imos escoitar e ver.
esa experiencia, ese espírito do camiño non lo podemos perder de vista. Non é unha ruta de senderismo, non é un parque temático, senón que é algo totalmente diferente, onde a hospitalidade, os valores que teñen nos propio camiño, o valor natural, o valor patrimonial, pois sí que se poñen en valor. E despois, sobre todo, as relacións interhumanas, interculturais, porque é enriquecedor de todo. En o momento que estamos a falar de que de pouquiño máis de 200 países que hai recoñecidos no mundo, aquí chegan de 180 nacionalidades diferentes. É unha riqueza espectacular. Axuda a fixar poboación, axuda a un desenvolvemento económico, a redistribuir a riqueza, porque empezamos, pois, por exemplo, no Cebreiro, en 22 kilómetros, ali durmen, comen, fan de todo, e sinceramente iso vai distribuindo cada día a riqueza. Si contabilizamos que a Santiago de Compostela chegan 2.000 peregrinos, eses 2.000 peregrinos, 22 kilómetros antes, no pobo que coincida, estiveron durmindo aí. Poderíase decir, quería decir, de Santiago, pero tamén de Pontevedra, ou de Caldas, ou de Redondela, ou outros fitos do camiño. Aquí estamos confundindo. O camiño é fundamental. É fundamental, nadie está pero dicindo o contrario. Fíxese que fala de retorno económico tamén, sí, pero que ten un gran retorno económico. É un gran atractivo. Como non? O que eu decía, que o que non pode haber unha competencia pública, porque estamos a falar de que nosa comunidade perde población, non somos capaces de fixar aos nosos xóvenes. Aí hai unha oportunidade de que esos establecimientos públicos pasen a mans de familias privadas para que desarrollen unha actividade económica. Perdemos población e non somos capaces de darlle aos nosos xóvenes a posibilidade de que eles podan rexentar esos establecimientos e ten que ser unha estrutura pública coordinada por ACS. Pregunto. Imos a publicidade, de seguido, terceiro e último bloque deste Contrastes de hoxe, que non é tan morno. Seguimos, último bloque deste Contrastes de hoxe, falando da tempada turística que arranca con esta Semana Santa e que se pretende acadar un novo rexistro, un novo récord histórico de visitantes, de turistas e de peregrinos na Comunidade Autónoma de Galicia. Arranca mediatizado polo tempo esta tempada, particularmente nesta Semana Santa, pero coas boas perspectivas que están a manexarse. Pero non todo o mundo está de acordo en canto ao enfoque do negocio e como se están a facer as cousas. Están suliñándose esas posicións aquí neste debate con José Luis Vilanova, presidente de FECA, Suso Sueiro, concelleiro de Turismo do Concello de Sanxenxo, Tino Lores, presidente da Fundación de Amigos do Camiño Portugués, e Cesario Pardal, hoteleiro e, ademais, secretario do Clúster de Turismo de Galicia. É unha das cousas que estaban falando vostedes, mellor dito, antes da última pausa publicitaria, era que o tenor, o fío do boom do camiño, está a producirse, por outra banda, un albor, digamos, de novos negocios. Falaba vostede de que, por exemplo, nos últimos anos están a medrar o número de establecementos de turismo rural como o seu e outros que crecen precisamente o carón do camiño. Desde logo que sí. O camiño é un gran revulsivo para Galicia. Desde logo que o camiño francés é o camiño por excelencia, con esas cifras importantísimas. O camiño portugués, con esos 70.000 peregrinos oficiales, pois fan que cada vez haxa máis empresarios que teñan o seu negocio a carón do camiño. Desde empresas de transporte que levan as mochilas ou as bicicletas, desde taxistas que levan os peregrinos, que recollen os peregrinos en algún determinado punto e o levan a unha base dunha casa e desde esa casa fan 3 ou 4 etapas do camiño. Desde logo que hai, o camiño é un gran revulsivo. Non deixan de ser os grandes embaixadores, axencias de viaxe que fan uns paquetes a medida para os peregrinos. Inicialmente foi a administración que fixo o bono Jacobus, que era un bono que facíase un recorrido polos camiños que chegaban a Santiago. Sigue funcionando ese bono Jacobus, excepto en temporada estival, pero que agora xa hai empresas que se encargan de facer esa programación do camiño portugués, francés ou de inverno. Volvo a repetir que a carón do camiño están surxindo unha serie de empresas que ben sean para
fijar población no rural, que tamén é moi necesario, porque o camiño pasa e discurre por zonas rurales, e desde logo que para min personalmente o camiño é un gran revulsivo. Por certo, en Galicia. variantes como Camiño pola Costa e Camiño Espiritual, digamos que supoñen unha diversificación, probablemente tamén unha extensión dos posibles beneficios cara, por exemplo, a poblacións que non están no camino, como podería ser o caso de Sanxenxo, por exemplo. Villanova. O Cambados, que outro día estuve en Cambados nun restaurante, poña menú del peregrino, e dice, pero como menú del peregrino en Cambados? ¿no? Que, bueno, por eso, é que quería centrarme máis neso, non? É dicir, que aquí mezclamos o tema dos albergues, a actividade dos albergues, que para mí non ten discusión, é dicir, ten que ser, porque é como se o Camiño de Santiago non se pon señalización, hai que señalizalo, non? É dicir, que ten que haber albergues, porque os albergues son os que marcan o camiño e son os que dan esa promoción no exterior, que falaba antes moi ben de cando se vai ao exterior a fazer a promoción ali. Fai esa promoción porque ti non podes levar o hotel X de Pontevedra para decir que ten peregrinos, non, levas o albergue que é público como promoción institucional. Entonces os demais van debaixo esa capa. Pero se hai outra cousa que si a mí me preocupa, que entra directamente, e falábamoslo antes, que é a calidad con que se trata o peregrino, e a calidad e a imaxe que está dándose, por exemplo, no Camiño francés, e que nós tratamos de que no Camiño portugués non ocurra. E que fala de calidade nos aloxamentos. Nos aloxamentos e vamos, e todas as infraestructuras que veñen aí. Porque a masificación fai que dense casos, por exemplo, e falábamoslo antes, que á porta do albergue veñan señoras que teñen unha casa ou que vayas polo camiño se te ofrecen o peregrino, esa é unha imaxe penosa, e esa é unha imaxe, dos albergues privados, por exemplo, que baixan os precios a 3 euros, o sea, máis baixos que o albergue público. Esa sí que é unha imaxe que se dando nefasta polo camiño. E iso motivado pola esa masificación, e que nós no Camiño portugués tratamos, porque iso vai chegar no ano 2021, as previsións nosas é que cheguemos a 120.000 peregrinos, que é casi o doble, ou máis, casi o doble do que hai agora. Fala do Camiño portugués. Fala agora do Camiño portugués. Sí, porque o teito estarían todos os camiños... 300.000. En este mismo 300. Agora sí, pero falase 2021 para medio millón de peregrinos. Entonces, claro, entonces estamos a falar de que si temos ahora mismo 80.000 peregrinos, os 70.000 peregrinos no albergue, acóllese o 20%, o 80% vai aos hoteles. Na medida que crece o número, tamén crece o número deses peregrinos que teñen pouco poder adquisitivo. Entón tamén hai que aumentar as plazas públicas para que poidan vir esos outros peregrinos que son os que van falando e que van deixando. Vai darlle vostede un disgusto a José Luis. Sí, bueno, pero no, porque entonces, por exemplo, el fala e ten un hotel en Ribadumia. En Ribadumia non teño Ribadumia, está en Meis. Bueno, pues un hotel bodega, un enoturismo. A variante espiritual, que foi un invento meu, que ademais non é Camiño de Santiago, é unha variante do camiño portugués, pero non é Camiño de Santiago, porque lóxicamente o Santiago está ao norte e vamos para o oeste, pero é unha maneira de recuperar toda esa zona e que vayan peregrinos que nunca soñaban na Armenteira ou en Vilanova, que outro día cando estaba ali dixeron xa empezan a vir os peregrinos, como as golondrinas, xa empezan a vir, bueno, estamos falando en Sanxenxo, de que a ver para que vayan levando esa, para traer logo ese retorno, non? Entonces, pero en Ribadumia ou en Meis se empezan a dormir peregrinos que veñen pola variante espiritual pero que non dormen no albergue, senón que buscan un hotel, que buscan un estándar de calidade diferente, está claro. pero que marca realmente, cando eu estou en Inglaterra coa Confraternitia de St. James e falamos da variante espiritual, que o presidente estuvo aquí, estuvemos en Vilanova e en Sanxenxo, eles non dormían nos albergues, e ali veñen e fan publicidade a través de axencias de viaxe para que veñan aos estabelecimentos como o teu. O importante disso é que teñan esa calidade e que non haya, que ademais, por exemplo, un momento donde non estaban regulados os albergues, foi por que se fixeron albergues en moitos lugares sin unha regulación, e hoxe hai unha regulación para albergues que é necesaria, ¿no? Vamos a ver, solo un apunte. Sí, rápido, sí, José Luis. Creo que estamos todos de acordo do gran atractivo que é o Camiño. Aí non hai dúbida ninguna. Eu non quería que nos estancáramos aí, pero temos que falar outras cousas. Eu creo que é importante, porque é un atractivo turístico de primeira orde, como o tema vai de turismo, eu creo que sen dúbida. Estamos todos de acordo, o Camiño de Santiago francés, o
Portugués, a Ruta da Plata, a variante Padre Sarmiento, todos, además hai que poñeros en valor, e creo que a administración debe coller, debe de adecentalos que sean preciosistas esos camiños, non? Eu creo que é importante, non ten duda deso. Eu que digo é que xa que temos ese atractivo, é poñer en valor, é que os nosos empresarios que viven do sector vivan dignamente e todo o ano a poder ser. É que, xa digo, que en estos momentos, porque en unha época determinada, sí é certo, o presidente Fraga puxo en marcha os paradores nos años 60, nos años 50, cando non había, pois eso, ningún tipo de atractivo turístico en España, estamos salindo dunha recesión, e iso era importante nun momento determinado. Pero agora xa non se poñen en marcha paradores, hai un sector, agora hai un sector moi maduro e non ten sentido facerlle competencia á actividade privada. Nun momento determinado é posible, pero digo que a día de hoxe non. Isto xa non se pode ampliar, porque hai unha actividade privada que vive de ese tema. Entonces, creo que está claro, o camiño é tremendamente positivo, creo que nos axuda a dar un conocimiento de Santiago, do seu entorno, das variantes, todas as que podamos chegar a ter, e que cantas máis mellor, porque iso é realmente positivo para adecentar zonas da nosa comunidade, pero xa a oferta é o que digo en donde creo que aí nos equivocamos, nada máis. Por certo, quedo con ese asunto, intrusismo, para introducir outro tema moi importante, vivendas turísticas, o fío precisamente das novedades desta campaña de Semana Santa. Pero antes, falábamos do que reporta o turismo. Bueno, que sensación ten o cidadán de aquí do que reporta precisamente o negocio turístico? Imos velo. Bueno, levantar siempre hace evidentemente la economía, de la misma manera que los de aquí también salimos, o sea que entonces es como un intercambio. Y sí, pero da ambiente, después a nivel de hostelería, pues efectivamente da bastante ambiente y eso gusta. Y además así de esa manera, al ver que hay ambiente, repiten para otras veces, se come muy bien. Hombre, yo creo que levanta la economía. Siempre la ha levantado porque se acerca más gente, una a ver la ciudad y otra a ver cómo son las tradiciones a nivel iglesia. Yo creo que no, no va a levantarla. No, por la previsión meteorológica es imposible que la levante, no va a venir gente. ¿Por qué no? Porque aquí llueve, cuando no llueva, o sea en verano, no en Semana Santa. Hombre, yo creo que siempre viene bien el turismo. Lo que pasa es que esta Semana Santa vamos a tener la pasada por agua, o sea que no sé yo si se animará mucho, pero por lo menos para comer y eso está bien. Yo creo que van a levantar un poquito, sí, el tiempo si lo permite, sí, está como está hoy, la economía la levantan un poquito, sí. Hombre, yo creo que lo que va a fastidiar un poco es el tiempo, porque claro, como encima mañana parece ser que ya empieza a llover, yo creo que eso a lo mejor que fastidia un poco. Es una pena, es una pena porque la verdad es que traería muchísimo turismo. Insisto, isto era onte, falábamos ca xente onte, evidentemente non chovía tanto como hoxe, pero non nos quedemos co aspecto só meteorolóxico, é evidente que hai unha inxección económica moi importante e que, se non me lembro mal, correxirame vostede, secretario do Clúster do Turismo de Galicia, é o 10% do PIB desta comunidade, non? Casi un 13 xa. Casi un 13, bueno, aínda máis. Así que, evidentemente, é moi importante para a nosa economía a actividade turística e todo o que derrama e move ao redor. Entre outras cousas, precisamente, obrigou a regular algo que antes era casi como unha anécdota, eses pisos así que un chegaba e alugaba en lugares turísticos, na costa, etc., pero que terminou sendo un fenómeno expansivo e que había que regular. Falamos de vivendas turísticas. O decreto ven de entrar en vigor e precisamente Sanxenxo, o concello onde vostede é concelleiro de turismo, é Suso un dos sitios onde está a mirar o sector, precisamente, como está a funcionar, como se está a regular. Cal é a sensación que ten vostede dende o Concello deste asunto? Eu creo que era necesario regular este tipo de viviendas. Si vamos hacia moi atrás, levamos en Sanxenxo pues, máis de 100 anos como destino turístico e hai datos contrastados que así o reflicten, pero bueno, o que estamos falando, o sea, os tempos cambian, foi un medio de vida
habitual para moitísimos veciños, non só de Sanxenxo, sino do Salnés, das Rías Baixas, que alquilaban as súas viviendas, as súas casiñas, bueno, pues como un complemento desa economía doméstica, pero había que regulalo, un pouco, bueno, por moitos motivos, porque sería unha competencia desleal para o sector hostelero, pero tamén por ter un punto do que queremos vender, que é a calidad. Entonces, para poder vender esa calidad tamén nas nosas viviendas de uso turístico, estas viviendas que se alquilan por temporadas curtas, hasta un máximo de 30 días, sobre todo en época estival, pero durante todo o ano, pues regularlo precisamente para dar ese plus de calidad que faltaba. Non somos gestores de SICTEZ, desde o Concello de Sanxenxo, ese distintivo que decía antes de calidad, e xa no Comité Interdestinos do SICTEZ se fala de que hai que crear un tipo específico, unha norma específica para a vivienda de uso turístico. E iso, bueno, pues en outras comunidades que xa anteriormente a Galicia se regulou este tipo de viviendas, o están levando adiante desa forma que queren, volvo a repetir, entrar en ese distintivo tamén. Pregunto aos empresarios, están vostedes satisfeitos de como está a plasmarse a aplicación, a execución desta normativa sobre vivendas turísticas ou é aínda mellorable? Desde logo que todo é mellorable. O que pasa que non existía nada. De repente que en 6 meses se den de alta 5.000 vivendas de uso turístico, eso quere decir que había unha problemática dentro do sector e que a xente se acolleu. Unha competencia desleal. Bueno, digamos que había xente que estaba nunha alegalidade, e que había xente que se estaba dentro da legalidade pola lei de contratos do Estado, pero a raíz de que estés utilizando un medio turístico para a túa promoción do teu establecemento, pois non estaba regulado. Volvo a repetir que desde o sector o vemos positivamente, esas cifras cantan por sí solas, sí que estamos convencidos de que existen moitos máis pisos que todavía non se deron de alta ou que siguen pola lei de arrendamientos urbanos, desde logo, nós o que queremos é que todos traballemos dentro da legalidade, ben regulados e, sobre todo, tamén dar hacia os turistas que veñen a este tipo de vivendas unha seguridade. É cedo para... Sí, José Luis, é cedo para saber se hai resultados económicos da aplicación do decreto? Ainda cedo, non? Home, de momento non temos cifras, pero todo parece... Digo sobre o negocio establecido, quero decir, sobre as empresas que están no sector hoteleiro, porque, claro, evidentemente, claro, de repente había unha competencia desleal que ia a outros prezos e outras ofertas, evidentemente, non? Bueno, vamos a ver, o que había antes é que alquilaba unha casa durante uns meses de veraneo e tal. A entrada en mercado das plataformas Airbnb, ou pode ser tamén unha plataforma, pode ser Uber, tal, cambia algúns dos nichos de mercado existentes. Agora, eu teño un apartamento turístico en Airbnb e, claro, teño acceso a todo o globo. Antes, home, pues, se tiñas un piso, pois, oye, dixérame que alquilas a casa tal, nun entorno, un amigo, o entorno. Bueno, isto cambiou, esas plataformas, por eso se regula este tema, non? Me parece todo estupendo. Hai un novo soporte, que, con tal de que traballemos todos coas mismas armas ou que xoguemos coas mismas cartas, pois me parece todo estupendo. Nos pisos turísticos parece ser que hai un mes, ¿no?, máximo de ocupación. 2 meses máximo de ocupación, pero eu en onde vexo aí o problema é no mínimo. E antes comentábamoslo antes de entrar ao programa, que o mínimo tendría que ser unha semana, porque a actividade turística dun hotel al uso, unha escapada de fin de semana, non pode haber un uso dun apartamento turístico dunha noite. Me parece... Pois fíjate que dentro do... Pero, digo, sí, que o haya, sí, dentro pero que do propio sector hai unha asociación potente de viviendas de uso turístico que reclamaba a administración que se puideran alugar habitacións dentro destas viviendas. Fíjate como ti dis, unha semana mínimo, estupendo. A mí me parece, non sei o que pensas ti, pero... Non, eu digo polo que pensa o sector, pero digo que hai unha asociación que son a Asociación de Viviendas de Uso Turístico que está loitando para que se poidan alugar habitacións dentro das viviendas de uso turístico. Entonces, claro, sería unha pensión, que non é lógico. Que me parece estupendo, pero eso xa está regulado, eso chámase pensión. Si ti tes
unha casa e alugas habitacións, eso chamase pensión. De todas formas, está regulado. Claro, entonces, si tes un coche, queres transportar a viaxeiros e tal, é un taxi. É un taxi. Quería preguntarles tamén por outra regulación que estamos a estrear. A regulación de visitantes en illas atlánticas, particularmente, claro, falamos de illas Cíes, non? Ca autorización online que hai que sacar como preámbulo necesario e indispensable para obter o billete coa navieira que un desexe para viaxar ata Cíes. Semella que é claramente positivo como ocurriu, por exemplo, con Playa das Catarais? Están de acordo vostedes? E creen que habería que establecer o mesmo sistema ou similar sistema de rexistro para visitar outros destinos? Falaba eu no temario que mandeilles por correo electrónico de ONS, por exemplo, o Obradoiro, porque a famosa tasa turística que quere cobrar Martiño Noriega vai por aí, dá a sensación. Primeiro hai que decir que o cupo das illas Cíes xa estaba regulado. Pero había excesos. O cupo das illas Cíes estaba regulado. 2.200 visitantes e 800 de pernotacións. Sí, pero todo isto perfecto. Polo que pasou en agosto do ano pasado. Algo fallaba. Claro. Ahora ponse en marcha un novo sistema, informático, para tratar de que esas cifras de ocupación que tiñan sobredimensionadas non se den. Na Praia das Catedrales funcionou perfectamente, sí que hai que mellorar os equipos informáticos e os canles para acceder a esas entradas, por así decirlo. Eso sí que é moi necesario e cos tempos que corren ten que ser a un solo clic de ter esa entrada. O resto de poder ter números para poder entrar nas outras illas ben seguido, o sea, o PRU das Illas Atlánticas, que é o texto que modifica e que fai que as illas teñan un regulamento, vais a aprobar despois da temporada estival, co cual en ONS vai haber números para entrar, en Sálvora tamén, en Cortegada tamén, é o máis lógico. Eu penso o mismo, un parque natural ten que estar regulado. E as illas atlánticas ten que estar reguladas. Outros destinos, como, por exemplo, a Lanzada, ou, por exemplo, o Obradoiro? O Obradoiro non. Entendo que non. Pero a tasa turística da que fala Martiño Noriega falouse con máis intensidade que agora. Sí, sí. Pero falouse moito. E vai por aí, non? Pero eu entendo que, por exemplo, e volvemos outra vez ao tema dos peregrinos, hombre, cobrar unha tasa aos peregrinos por ir por pasar a Praza do Obradoiro, vai que, eu creo que frena. No, especificamente por iso non, pero... Eso sí. Claro. Bueno, a tasa turística cobras en moitas cidades europeas. Moitísimas. Sí. Non hai ningún problema. Sigo pensando, eu teño outra visión, porque, bueno, eu estou no mundo mercantil e os negocios quero rentabilizalos. Eu quero que a miña xente, o meu entorno, gañe diñeiro facendo televisión, Eugenio, vendendo habitacións, a poder ser, oye, dignamente, non? Entonces, non me parece nada excepcional. O sea, unha tasa turística existe en todas as cidades europeas, cando vas a un hotel, tanto de tasa turística. Punto. Aquí parece que todo, non sei, queremos encher Galicia de 8 ou 10 millóns de persoas, bueno, pues podemos encher. Ahora, o importante é que xeneren valor engadido na sociedade. Eu quero que a miña xente teña unha renta disponible alta. O que non quero é intercambiar cromos. Pois eu que estou... Eu non velo por min, eu velo por o sector. E de todas formas creo que son cosas diferentes, non? Porque realmente estamos falando de un control en cuanto ás illas atlánticas, un control medioambiental, por ser exactamente temas paisajísticos, a Plaza do Obradoiro e a tasa turística me parece que son cousas, bueno, un pouquiño diferentes. Pero a Lanzada, por exemplo, non tanto, a Lanzada, eu que me toca, se hubiera un compañeiro do Grove, me diría a súa opinión, pero eu creo que realmente se fixe un traballo moi importante en cuanto a control dunar, en cuanto a precisamente control paisajístico, medioambiental, e realmente como non hai un exceso de volumen de visitantes á playa, non veñen autobuses, non veñen, pois realmente non creo necesario. Si é necesario seguir con mantenimiento, limpieza e control da zona dunar, pero non creo necesario que haya un control tan exhaustivo para unha playa como a de Lanzada, que é unha playa de todos e que non ten ningún tipo de problema
de degradación. Que eu sepa. Estamos nos últimos 3 minutos deste debate de hoxe, o tempo pasou voando. Eu quería, como remate, para que vostedes fixeran as últimas intervencións, retomar unha frase do actual presidente da Xunta de Galicia durante o pasado Fitur. Probablemente estiveran bastantes vostedes, ou todos ustedes, nese intre ali en Madrid. Dijo, a pesar de non ter o AVE, Galicia non se conforma cos 5 millóns de turistas de 2017. Somos imparables, sentenciou. E pregunto, a pesar de non ter o AVE, a pesar de que temos a asignatura pendente que falamos das conexións aéreas e a triplicidade de destinos que padecemos, somos imparables, certamente? É unha pregunta final para que vostedes fagan a súa última reflexión. Somos un destino atractivo, eso é certo. Buscando tradición, creatividade, innovación, podemos chegar á excelencia. O presidente ten ganas de que veña moita xente. Eu creo que é importante que veña xente que gaste diñeiro na nosa comunidade e que o sector defenda os seus negocios dignamente. Si hai que ter 6 millóns, 7 millóns, bueno, a mí o que importa é o que gasta cada un que ven, máis que en sí o volumen. A mí o volumen para min é secundario. O importante é a excelencia. Sobre todo un destino como Galicia, que para min, hoxe está chovendo, non ten que ser un hándicap para vir a nosa comunidade. Non somos un destino de sol, porque comparativamente xogamos en inferioridade de condicións, co Mediterráneo. Sabes que isto acabalo entre Valencia e Rías Baixas, non? Entón, non podemos competir aí. Nós temos outras singularidades. Un atractivo, fíjate, pode ser que estamos na temporada de Lamprea, ou acabamos de estar. A Lamprea é algo singular. A singularidade atrae. Mismos furanchos, que podrían ser sociedades gastronómicas, podrían ser sociedades como pasa no País Vasco, podría ser un atractivo, sempre que regulasen que ali había que tomar caldo, había que tomar pan de millo, había... O sea, decir, oye, solo podes ofertar ese tipo de productos, que son o que nos diferencia. A diferenciación é un atractivo para desestacionalizar. Últimas intervencións. Non sei se somos imparables ou non, eu creo que o traballo que se está facendo pola parte pública, pola parte empresarial en cuanto a promoción está dando os resultados que está dando, hai que seguir traballando nesa mesma línea, diferenciación, calidad, vou facer, pero tampouco hai que olvidarse do que somos un país acolledor e con unha calidad personal das nosas xentes que son tamén algo común e algo especial e diferenciador, xa non só polas instalacións modernas e tal, sino pola propia forma de ser dos gallegos, da xente de Pontevedra, da zona do Salnés e de Sanxenxo no meu caso, co cual, bueno, o traballo que se está facendo dá esas cifras e ojalá que os datos que dice o presidente da Xunta que sean certos e que sigamos en aumento. Son datos que, ademais, coido que participa tamén o clúster de turismo de Galicia, non? Totalmente de acordo, desde logo hai que seguir traballando por conseguir esa excelencia, pero eso ven dado da man da profesionalización, da formación dentro do sector e da sostenibilidade. Desde logo, desde o clúster de turismo seguimos traballando en esos 3 aspectos. Para a nosa formación é indispensable, desde logo, sí que temos que estar preparados de cara a esos centos e miles de turistas que van a vir no próximo ano Xacobeo e hai que estar preparados para cando chegue o AVE. Sí, evidentemente. Rematamos precisamente contigo, Tino. Pois nada, o Camiño de Santiago é imparable. 2021 está aí, É imparable. É dicir que, como dirían os portugueses, ultrapásenos. Ultrapásenos. E entón, eu solo decir que, efectivamente, nos levamos traballando e promocionando a nosa terra, e cando falo da nosa terra, falo de Porto para cima, que é o noso país, e a min o que me interesa é que veñan xente aquí, eu que non son altruista, todo este traballo fixémoslo desde a asociación para que a nosa xentes vivan ben, e canto mellor vivan, mellor para nós tamén, que veñan, que sigan vindo moitos peregrinos, que deixen aquí neste país moitos cartos, e que, xa digo, invitar aquí o amigo José Luis a que faga o Camiño de Santiago e despois pode falar. Claro que sí, e que pernocte en Madrid. Non albergue público. No, que non pode ser que pague. Deixolles a eles falando e eu despido. Ata a semana que ven, aquí en Contrastes en Canal Rías Baixas. Boas noites.